O lugar de Salcedo pertence ao concello da Pobra de Grullón, situado no sur da provincia de Lugo. Malia non contar con moitos habitantes, apenas uns 150, ten unha vida cultural bastante intensa, sobre todo durante o Entroido, momento no cal a súa poboación se multiplica, porque son moitos os que, procedentes de diferentes sitios, tanto de dentro de Galicia como de fora, se achegan á aldea para vivir en primeira persoa a chegada do oso. Tense falado desta festa como un ritual perdido no tempo, ou como unha imaxe que anuncia o rexurdir da natureza. Pero os rituais de sempre adáptanse aos novos tempos e ás novas demandas dunha sociedade que xa non ten unha relación tan dependente dos ciclos naturais. Así, os vellos rituais gañan novos significados e novos sentidos, de xeito que a celebración do Oso de Salcedo se converteu no referente dunha comunidade e nun elemento aglutinador e dinamizador social. Nós fomos en busca do oso e isto foi o que sucedeu. Ola, estamos en Salcedo, vamos a preguntar a alguén se nos pode dicir onde está o oso. Aquí chegamos a xunto dun criado. Vamos a preguntar se sabe onde está. Onde está o oso? Vamos. Ainda non estamos na época do Entroido. Como o oso é un animal, non pode falar. Vamos buscar a unha persoa que nos poda explicar cousas sobre o oso. Estamos aquí con Marisa, unha representante da Asociación de Veciños de Salcedo. Gracias a esta asociación, o Oso de Salcedo sigue vivo. Contanos un pouco como é a festa do oso. Bueno, pois a festa do oso aquí celebrámola o lunes de carnaval, é o día que sale o oso da súa hibernación. E agora, desde fai moitos anos, sí, é solo o lunes de carnaval. Fai antiguamente o oso podía salir calquera día do carnaval. E a veces estaba a xente na cantina ou por aí e aparecía o oso, pero agora sale sempre o lunes de carnaval. Sale despois de comer, ven acompañado dos seus criados, que son os que se encargan de coller a xente para que o oso os poda tinguir. O oso para tinguir utiliza unha pócima secreta, que eso só lo sabe o oso e os criados cando a preparan. Vai un criado ca pócima e os outros criados o que fan é coller a xente e levarlle ao oso para que o oso a tinga. É evidente que o oso, bueno, con este traxe, este peso que soporta, non pode desplazarse rápido nin pode correr detrás da xente, por iso é o traballo que fan os criados. Hai que falar tamén deste personaxe, que é o osiño, que non ten unha tradición de moitos anos atrás, pero sí que se introduciu precisamente para que os nenos se impliquen, bueno, vos ben o sabedes, para que se impliquen na tradición do oso, eles queren ser oso e queren ser criado tamén, entonces por eso hai a figura do osiño, cos seus correspondientes criados, claro.
Cal é a orixe do oso? Bueno, a orixe do oso é unha cousa que non temos data exacta. Sabemos que se perde no tempo, hai distintas investigacións, tanto a nivel galego como nacional e incluso internacional, pero non sabemos exactamente cal é a orixe. Si sabemos o que representa, que o oso representa un pouco o fin do inverno e o inicio da primavera, o feito de tinguir a xente é, digamos, a peaxe que a xente ten que pagar para obter a protección do oso ao largo de todo o ano. Ese día o oso é o rei, que é un pouco a diferencia deste oso con outras figuras similares. Hai figuras similares aquí en España, na zona dos Pirineos, fora de España, en Bélxica, incluso en algunha zona remota de Francia, e a diferencia é que aquí o oso é o rei, entra como rei e vaise como rei. Nas outras celebracións, nalgúnas faise unha especie de ritual de caza ao oso, ou incluso que o oso se transforme en humano, pero aquí, das que se estudiaron e nós coñecemos, é a única na que o oso mantén o seu estatus de rei. Entonces ven e tingue a xente para protexela no resto do ano. Antiguamente, esa protección estendíase tamén aos campos, ás colleitas e incluso ás mulleres. O oso, cando te tingue, se te tingue na barriga, axúdalle a fertilidade tanto ás mulleres como aos agros para as colleitas. Contanos un pouco sobre o traxe do oso. Bueno, pois o traxe do oso houve cousas que sí que foron cambiando ao largo do tempo, pero hai uns elementos característicos que apenas mudaron. O principal, que ese non cambiou en ningún momento, é a máscara do oso. A máscara sigue sendo a mesma desde sempre. Despois tampouco cambiaron o que son as chocas e os esquillós. Se o oso se daba volta, se é tan amable. Aquí podemos ver que é, claro, o que anuncia a chegada do oso, cando está a xente esperando por o pueblo, e se oen os esquillos de lexo, xa sabemos que está aquí. Entonces, o que é o traxe en sí está feito de piel de ovella, co pelo largo, como podemos apreciar. Eso sí que sufriu algunha modificación, porque noutros momentos era simplemente piel de vaca ou de becerro, ou que houbera un pouco según o momento, pero o que único que non cambiou é a máscara, que é a máscara característica do oso, claro. Ahora estamos con Teddy, outro representante da Asociación de Veciños de Salcedo. Vamos a facer unha pregunta. Quen é o oso? Bueno, pois moi boa pregunta, unha pregunta bastante importante. Quen é o oso? Pois desde que existe esta figura, ese é o secreto principal que levamos sempre por diante e que todos queren saber. Jamás se soupo quen é o que vai debaixo deste traxe. Ese é un segredo que desde que existe sempre se gardou e se seguirá gardando, evidentemente. Para que levan o pau os criados? Bueno, pois o pau que leva o criado non é máis que para axudar a bloquear a xente. Non é para pegar, non é para lanzar. Realmente o criado leva o pau, é a única forma que ten de axudar a sujetar unha víctima cando é moito máis forte que el, porque o que fai é coller a figura así, entonces a ti te apretan, quedas con brazos inmovilizados e casi cortas a respiración, entonces é para que estés quieto. Agora vamos deixar que o oso siga invernando ata o luns de Entroido.